O presidente da Confederación Hidrográfica do Miño e Sil realizou esta semana unha visita institucional ao concello de Chantada acompañado polo subdelegado do Goberno en Lugo. Durante o encontro co alcalde chantadino, o presidente da Confederación informouno da necesidade da regularización das concesións de caudais para o abastecemento de auga, un tema que, como asegurou, leva pendente dende hai varios anos e é preciso solucionar coa maior brevidade. Resulta que nos estamos facendo unha catación de auga a través de bombeo para o abastecemento do núcleo urbano de Chantada e que temos que facer unhas, digamos, legalizacións pertinentes que ao mellor non estábamos cumplindo a rajatabla ca nova normativa, non? Probablemente, ao mellor, hasta cando se puxo a estación de bombeo, pois nin se solicitou permiso para facelo. Pero, bueno, estamos traballando nesa tesitura e vamos nun tempo prudencial, non vai haber sanción, non vai haber nada, vamos a facelo, digamos, de motu propio, colaborando as dúas administracións aí codo con codo. Do mesmo xeito, trataron varios temas polos que os chantadinos teñen trasladado ao alcalde a súa preocupación. Falamos tamén da limpieza do río, que eu sei que cantidade de ciudadanos me teñen preguntado, a mí e aos outros compañeiros, incluso entre os propios ciudadanos se falan, que é que é inconcebible que teñamos o río Asma desde o tramo que pode estar entre, pois, máis ou menos a depuradora e a ponte que se fixa ali enfrente á piscina climatizada, e está nunha situación lamentable. Nos, me parece que foi o ano pasado, pedimos permiso á Confederación para que se nos deixe permiso á Confederación e ao Medio Ambiente, que hai que pedilo tamén a Medio Ambiente, non? E limpiamos os laterais, pero a conca do río non nos deixaron tocar. Bueno, pois agora, digamos que está establecida unha cuantía económica para limpiar distintos ríos das dúas cuencas do Sil e do Miño, e unha delas vai a ser Chantada. A parte, o alcalde cree que quitar as presas que se fixeron preto da Alameda é algo a valorar para evitar o deterioro das muras nas riadas. Eu explicáballe tamén, eu non son entendido na materia, pero danos a impresión de que esas presas o que fan é que chegue aí sedimentación, que se vai creando, digamos, terra, por así dicilo, vegetal, e que con esa terra vegetal, incluso abonada por outras cousas que pode arrastrar o río, e que entonces crece unha cantidade de ervas pues, tremenda, non? Por outra banda, hai contas a saldar respecto ao canon de saneamento. O canon de saneamento que se está pagando por os vertidos da depuradora, que tamén lle daba a queixa pertinente que pois desde o ano 2008 están sin pagar e agora cheganos dúas anualidades, a do 2009 e a do 2010, e ainda quedarán pendentes a do 2011 e a do 2012, parece que non, pero son 7.000 e algo de euros ao ano. Eu lle dicía, bueno, pois que a situación que ten o Concello neste momento pois é unha propina mal encarada, por así decirlo, pero non hai nada que facer. Despois hai outra cousa que ao lado da depuradora, eses vertidos que se amañaron agora un pouco, e que se van a intentar amañar tamén con un regato que baixaba polo barrio de Marín e que o vamos canalizar tamén a unha presa, e esas augas poden ir directamente ao río porque son augas pluviais. Desa maneira vamos a solucionalo e se nos vai a cobrar, mentras eso non este perfectamente arreglado, outro canon de saneamento que son 300 e pico euros ao ano por digamos, unhos vertidos que hai directos de auga, sobre todo pluviales, non? Ao lado da depuradora, un poquinho máis abaixo da depuradora. Por último, parece ser que para que Chantada dispoña dunha nova depuradora haberá que esperar. Un proxecto que quedaba, digamos, vinculado xa ao Ministerio de Fomento e con todas as da lei. Hai que dicir unha cousa, que non é, digamos, non quedou como un proxecto preferente, me parece que lle chaman, e incluso non está perfectamente terminado nin o proxecto, é máis que nada un anteproxecto. Estamos aí en lista, indudablemente se nos dice que non é o mellor momento para falar destas cosas, porque o proxecto sería entre a Edgar máis aos colectores, estaría en torno aos 11 millóns de euros, non? Vamos a tratar de seguir traballando nelo e a ver se dan mellores circunstancias, e de aí que un tempo podemos estar falando de a nova depuradora de Chantada, pero de momento que está claro que nos temos que ir arreglando ca que temos e non sabemos por canto tempo, non?